Cansado dunha vida sinxela, únete a un novo mundo máis complexo grazas a un novo núcleo. O día a día pode converter nalgo moi aburrido debido a un ADN tan monótono. Pero iso xa non é un problema, xa que agora no núcleo venen dúas novas formas, cromatina e cromosomas. A cromatina é a súa forma habitual dentro deste, e no caso dos cromosomas é só para unha división satisfactoria. Grazas á súa porosidade sentirá que a comunicación é mellor que nunca. O núcleo permitirá o paso de moléculas solves en auga esenciais para o teu funcionamento. A implementación ideal para manterse coa mente aberta e completar eses grandes proxectos que tanto desexa. Grazas ao seu alto rendemento permite a introdución de novos orgánulos como as mitocondrias. En caso de risco, non se preocupe. Grazas á innovadora envoltura nuclear tendrá a protección que necesita. Se chama agora recibirá unha mostra de cada orgánulo totalmente gratuita.